Pois eu empezarei por decirche que camiño moito todas as mañás, pero non me dá xeito terminar o paseo sin vir a San Paio. Sempre teño que ir dar a volta a San Paio. Ao chegar ao campo de San Paio, parece que sinto como un relax, un relaxamiento e un algo especial, que me sinto ben, ben, de verdad. Esta iglesia é do siglo XII. Para esta parte da cá parece que é posterior, pero en principio dos arcos para ali é do siglo XII. É unha iglesia moi bonita, como ustedes ven, que ten todos estes arcos, todas estas cousas que a xente que entende de arte dálle muchísimo mérito. Sí. Estes eran altares pequenos onde había imágenes e aquí tamén este altar maior e aquí celebra esa advocación da Virgen do Carmen que é o 16 de julio pero bueno, agora xa se celebra na capilla do San Antonio que é da mesma parroquia pero como isto xa non está para estar aquí pois eso, celebrase ali. Así que, bueno, te lo altar mayor, estas son, como ven, e aquí hay una capilla que é medieval. Esta capilla perteneceu á familia da Casa do Couto dos Taboadas, pero desde hai xa unhos anos pasou a ser outra vez do Obispado. O sea, que é do Obispado. Pero en principio foi desa familia, dun pazo que hai no Couto. Por aquí temos tamén a... Aquí era a sacristía, onde estaban, bueno, pois onde tiñan os curas, o cura a roupa e todo, ainda está ali o armario, ainda ten as portas, e aquí un orlistor onde colgaban a roupa, e isto tiña un piso de madeira. Pero claro, como vedes, está todo en ruínas. Dá dolor, de verdad, que isto ten o seu mérito. Non hai moito máis que decirvos esas fotos todas que hai por aí, fixo sorriso de como estaba e como quedou despois da limpieza. E aquí tamén hai outro hueco, este lado que non sei ver para que era isto, non? Pero bueno, tamén está interesante, porque ten aquí unhas cousas, románico, que é o arco ese, estas ventanas, que tamén teñen o seu mérito. E isto son dunha exposición que fixo o Sorriso de Daniel, que nos sacou a moita xente a que se pudo reunir para sacar as fotos onde a pila bautismal, que era románica, que está en Soutelo, na capilla, porque aquí iban a roubando. Entonces, pois, o pueblo agarrou en un tractor levaron a Prada, eso non habrá moito, non habrá moito máis de 20 anos. Pois este lugar recordo perfecto. A iglesia perfecta. Todo, todo, todo no seu sitio, todo conservado, todo moi ben. Moi ben, moi ben. Claro, eu xa teño meus anos, pero de verdad que é unha pena. Os que somos de aquí e lle temos cariño a isto, pois danos dolor ver estas ruínas. Isto era... Decíanos, cando viñamos a misa, que éramos pequenos, que era a fame, e este deste lado que era a sede. Eso.
Siempre decían, cuidado, hay que estar caladiños, porque si no, baixa a fame ou baixa a sede, e metíanos medo con eso. E nos caladiños. Non sei que fora baixar a fame e a sede por estarnos falando. Despois, bueno, referente á tribuna, bueno, pois aí era, como se ve, eso estaba todo pisado de madeira. Nesta parte de aquí de izquierda, pois estaba, era un pequeno privado cerrado con celosía, que se dice que aquí houve monxas de clausura, entonces desde aí que escoitaban e vían a misa, e sin embargo non as vían elas, que esa era a idea, non? E despois do resto, pois era onde estaban os homes, na tribuna, onde se cantaba a misa, porque antes cantaba moito a misa, cantaban os homes a misa, e a Dios que cantaba moi ben, moi ben. E era outro ambiente diferente. E todo estaba, todo no seu sitio, a pila bautismal, a pila da auga bendita, os santiños todos, cada un no seu altar e sí, e a Virgen do Carmen, el hino principal, tiña un retablo, pois bastante bonito. Non tan importante como o de Santa Tecla, vamos a decir. A iglesia é moito máis importante esta, por supuesto. Pero estaba moi ben, si eu acordo todo. Ainda cando misaban de espaldas, que a espalda o sacerdote para un, que agora xa hai tempo que misan de frente. E voltearon eso así para cá. Entonces, despois misaban de cara. Pero si isto, unha pena. Sinceramente. Pero bueno, como un non pode facer nada por isto. Bueno, vostede xa bastante fai de vir. Bueno, eu o único que fago é colaborar un pouco ca xente que ven aquí, porque como lles decía antes, a xente que ven aquí non ven por molestar. Ven porque lle gusta ver o sitio, é porque entende destas cousas e interésase por isto. E xa lle digo, todo o ano pasado viñeron 4 matrimonios catalanes, que 2 eran arquitectos, un antropólogo e outro non sei que era o que era. Bueno, todo xente, pois, con conocimientos. E quedáronse mirando e dicindo como é posible que a Xunta de Galicia deixara estropear isto. E si mesmo dixeron, aunque sea por interés, porque isto, pois, valía a pena. Eu en clave onde está. Cando chegamos ao campo de San Paio, dixo un señor, mire, antes, porque hai que ver que sabían, eu aprendi moito de moita xente, o que pasa que xa non me recordo así de todo, pero decía que se situaban, entonces que era donde se orientaban para facer os monasterios, que me fixara que estaban todos hacia o mismo, vamos a decir, a mesma cara, norte ou sur, pero todos orientados hacia o sol. Sí. O sea que hai moitas persoas que veñen aquí que saben muchísimo, de verdad. Isto é un libro que puxemos aquí, unha libreta, máis ben, porque dixemos que a xente escriba algo, que faga algunha crítica tamén acerca disto, e a xente con moito gusto pon a súa escritura. Veu xente de moitos sitios, de España e de fora de España. Xa vedes aquí tamén xa na escritura. Hai de todo tipo. Poñen críticas, máis que nada, porque é o que se merece. Xente era máis extensa, outra pois menos, pero todo se agradece, todo ten o seu mérito.
Cando eu era nena non se falaba para nada de Ribeira Sacra. Había unhas cuantas viñas e ir subindo para Monforte, según iba na carretera de Castro Caldelas, e nas faldas da Lais, e, bueno, pois, nas da Teixeira, as fragas da Teixeira, tamén había moito viño, que hoxe están abandonadas, porque parece que o sitio non é tan bon como do lado da Lapro viño. Entón eu, pois, vin que, vamos a decir, desde que entrou a democracia, vamos a falar así, que se empezou a conocer un pouco máis isto, e foron, pois, axudando ou subvencionando viñas, e a xente foi se animando, e hoxe temos o que temos, que é unha preciosidade. De verdade que sí, é unha preciosidade. A evolución foi total. De desconocido a que hoxe, pois, se conoce a Ribeira Sacra, penso que por todas partes. Incluso que queren facer o Patrimonio da Humanidade, que están con eso, pero para facer o Patrimonio da Humanidade creo que teñen que sacar moitas cousas que non poden entrar neso, como é perdón, árboles que non son autóctonos, non pode haber ruínas como estas que estén dentro do Patrimonio da Humanidade, ou ben que estén, pues, restaurados ou que estén consolidados, pero noutro estado, tal como está. Por lo menos esto non creo que pode ser Patrimonio da Humanidade. Agora de que... que vostede empeza a escoitar de Ribeira Sacra, pois haberá, pois, que sei, pois 25, 20 anos para cá, empezábase xa, pero non que comparado con hoxe para nada. Pero desde ese foi crecendo, facéndose conocidos os viños, como sabemos hoxe, pois a bodega, a Adega de Cachín, que é da Veleda, pois é un viño que brindou Obama con el o Día da Raza, o 12 de outubro. Por certo, que a etiqueta das botellas ten o monasterio, a iglesia de San Paio, o monasterio, toda sacada da parte que dá para Castro Caldelas. Está imprimida nas etiquetas, moi bonito. Que está moito máis bonito na etiqueta que en realidad está hoxe, pero bueno, o sea que iso é outro detalle máis tamén, ves? E bueno, que tiñamos moitísima ilusión que cando empezaron, vais a restaurar, agarrar unha concesión, entonces e dicíamos, ai que ben, pois mira que se restaure e tal, pero nada, pues, foi unha concesión, pasouse a outra persona, e a outra persona, esta é a terceira, e bueno, non sei, e as circunstancias, pois, haberán as iles, pero está como está, non fixeron nada. Pero bueno, a esperanza non se perde, e como vos dicía, e aunque eu non o vexa, gustaríame soñar agora que dentro dun tempo isto vai estar restaurado de outra maneira. De verdad que sí. Penso que merece. Por o enclave que ten, porque isto é o corazón da Ribeira Sacra. Este é de Miguel Ángel González. Este é o director de Patrimonio do Obispado de Orense, Miguel Ángel González. Que tamén escribiu algo. Que o pongo. Kiko Cadaval. Dixo si sabes. Mariña Pérez Rey, escritora. Estas son fotos das personas que se bautizaron aquí. Esta é Nieves. Mira como está de terra.
Este anai do dueño da adega de Cachín, que é de aquí de Sampaio. A adega no de Beixas, que é cando teño un huequiño veño a limpiar un pouco isto. Alfonso Vázquez Monxardín, Fernández, historiador. Outra señora que de aquí tamén nasceu en Sampaio, bautizouse aquí tamén, chamase Lolita. Isto é Eduardo, outro señor tamén que trataron moito. O último cura que estuve aquí era moi amigo da familia. Foi outro señor de aquí, primo irmão, né? Isaac. Outro señor tamén que está en Orense. José Gómez. Ana María, outra señora tamén de aquí. Isto é Darío, un dos máis novos que se bautizaron tamén aquí. Este Nélida Álvarez, outra señora tamén. Mira quanto material. Bueno, a ver se veño. Thank you.